estános sacándonos. Sonríe, sonríe. Inda que le vedes mascarilla, se nota nos ojos. Perdón. Está la puerta abierta, está Aurelio levantado, ¿sabes? No, Ya estás. ya lo estoy. Sí que sí. Están sentando los últimos. Espera que hola, sí. Están sentando los últimos. Oye, sí. Hola, César. Bienvenidos. Vais a luz, que está pensando. Vais a luz, que entra. Vais a luz. Sí, sí, cuando vayas a luz les va a decir vamos a ir. Ahora, venga, sí, ahora. Dentro. Mientras oraba, me ha parecido entender que el Señor quiere que nos detengamos aquí. ¡Shosha! ¡Toma! No sé qué pretenden tus padres. ¿Que les quite las fincas? Dame en paz, estás borracha. Pero tengo memoria. Con tanta ginebra, a ver qué sirve para recordar. No sé si ustedes se habrán dado cuenta, pero se acerca la primavera. Pues venía pensando en usted. Esperen un segundo, enseguida vuelvo. No puedo. Tengo que entregar esto en Modas Bujanda. La acompaño. No les hice nada. Pues igual es por eso. 1 millón de euros, en mano, tracatrá. Los cuartos no se roban. Díselo, Moraima. ¡Pero qué carajo! Buenas noches, bienvenidos. Esto es una canción para Orense y para Galicia. Un lugar en el mundo que siempre no queda mi alma. Una tierra de lobos y hombres que viven del mar. Una lluvia suave que empapa mis más dulces sueños. Y neblina que siempre te obliga a mirar hacia atrás. Llévame como el niño que duerme. Llévame, que mi tierra está ahí. Llévame donde las olas migran.
Jurado. Boas noites. Benvidos e benvidas todos e todas ao festival e ao Auditorio Municipal de Ourense, incluídos aqueles que nos están vendo desde a casa a través do streaming. Un ano máis dará comenzo con esta gala de apertura unha nova edición do Festival Internacional de Cine de Ourense, que celebra xa a edición número 26. Moitas grazas tamén a Teo Cardalda, a María Monsonís, que son o dúo cómplices, que acaban de abrir solemnemente a gala co tema Un lugar en el mundo. Sen dúbida, gracias a eles, hoxe ese lugar no mundo, e sempre, onde queremos vivir, é Ourense. Cómplices volverán con nos máis tarde. Moitas grazas. Dicía que Ourense hoxe é ese lugar no mundo onde queremos vivir, que é como a dicir onde queremos rodar. E créanme que sei de que falo. Porque rodar, que é senón avanzar por un camiño? Non en van o festival desta 26 edición ten como lema Rodamos en Ourense. Título da exposición que desde o día 16 e ata o 26 de outubro está aberta no Centro Cultural Marcos Valcárcel, que desde aquí lles convidamos a visitar, como parte dunha aposta decidida por converter esta provincia nun inmenso plató natural para todo tipo de producións audiovisuais. Producións como, por exemplo, esas 27 películas xa filmadas en Ourense, auténtica cuna do cine en Galicia, das que, por certo, as 9 últimas o foron nos últimos 3 anos. É un dato bastante significativo, e das que vimos unha pequena escolma ao principio da gala. Moitas grazas tamén a David Rubín, autor do cartel da edición deste ano. E moitas grazas de todo o corazón a todos os que a facéis posible. Vai por vos. Grazas. E sen máis preámbulos, imos rodar, que é como dicir, imos avanzar e avanzar polo noso camiño, que agora é inaugurar esta 26 edición do Festival de Ourense, que para iso hoxe vou vestida por o modisto ourensán Adolfo Domínguez, nada menos. Así que, rodando, que é xerundio. Moitas son as novidades desta edición do certame. 71 películas programadas, 33 delas con participación galega, das que 47 son longametraxes, 22 curtas, unha serie de televisión e unha webserie, cun total de 24 países representados, 16 estreas, 11 das mesmas mundiais. En total, 92 proxeccións previstas, ademais de exposicións, obradoiros, ciclos temáticos, como o dedicado ao cinema xacobeo e ao cine familiar, entre outros. Videoclips, estreas de ficcións televisivas, as novas edicións do Fast Movies, OUF en corto ou OUF Escola, e múltiples premios e homenaxes. Algúns deles serán entregados esta mesma noite, como os dedicados a Luma Gómez, Beli Martínez, Alfonso Blanco ou Leonor Silveira. En días sucesivos incluirán outras figuras de enorme talla profesional. Aínda que, por suposto, a estrela da nosa programación será, como sempre, a sección oficial. Porque o Festival de Ourense é o único festival internacional de cine galego cunha sección oficial de longametraxes. Unha sección oficial de luxo, a desta 26 edición, na que participan un total de 10 películas de 12 países coproductores. 10 magníficos filmes seleccionados de entre 287 recibidos. Entre eles, directores de prestixio, como o galego Alfonso Zarauza, presente en sección oficial fora de concurso coa película Malencolía. Rodada en localizacións ourensás como Carballiño, Borborás ou Oirixo, e que hoxe abrirá o festival como película inaugural. Ahora sí, un aplauso para eles. Por último, gustaríame presentarvos o xurado da sección oficial.
está presidido por o cineasta mexicano Iván Trujillo. Este xurado non vai ter nada doado elexir o palmarés deste ano. Por favor, recibide con unha forte ovación a Iván Trujillo, Paula Cons, Manane Rodríguez e Patricia Roam. Carlos Amaral, que é o quinto membro deste xurado, chegará mañá a Ourense, non pode estar hoxe con todos nós. Así que Iván Trujillo creo que tampouco chegou aínda, que andaba de camiño, pero que vexo non subiu. Así que, quen de vos se ofrece... Ah, chegou, que ben, porque viña xusto. Bueno, literalmente estamos llegando en carretera desde San Sebastián y bueno, por supuesto no he tenido tiempo de pensar en algunas palabras, excepto la que acabo de aprender, que es totolista y que simplemente decir que es un honor estar en Ourense presidiendo este jurado. Estoy apenas conociendo a mis colegas del jurado. Sé que tenemos que ver 10 películas, algunas ya las hemos podido revisar. Es una selección muy, muy buena y que seguramente va a ser de su agrado del público, pero también pues, va a ser una discusión reñida porque hay realmente películas muy, muy, muy buenas. Simplemente para mí en particular estar en esta tierra, que tierra de Carlos Velo, donde nació Carlos Velo, gran amigo, y que de alguna manera hemos hecho una colaboración importante entre la Fundación Carlos Velo y el TV UNAM de México, que es la televisora que yo dirijo, y que estaremos también apoyando justamente lo que a Velo era más importante, que era el documental. Buenas noches y pues muchas gracias por estar aquí. Moitas gracias ao xurado da sección oficial deste ano, a que todos lle dedicamos moito ánimo e que repartan moita sorte. Pero, para falar polo miúdo e ampliar todas as novidades que aquí imos contar este ano, na 26 xa a edición do OUF, reclamamos, por favor, no escenario a presenza do vicepresidente da Fundación Carlos Velo e director do festival, Miguel Anxo Fernández. Previamente fago un preámbulo. Miren, non foi doado chegar a hoxe, aquí e agora. Se en 2000 fomos quen de celebrar as bodas de prata do OUF nunha edición que foi heroica e fíxose co convencemento firme de que a cultura non podía sucumbir á COVID nin deixarse de celebrar os 25 anos do festival. Para esta arrancamos con parecidas dificultades. Cando a finais do pasado ano comezamos o deseño da presente edición, as cousas tampouco melloraban. Sen vacinas, a cuarta, a quinta onda, xente a enfermar e a morrer, en fin, vai unha aperta sentida desde aquí para quen perderon a familiares e amigos. Dicía que, pese a que as cousas non melloraban, mantiñamos a teima. Habería festival. E hoxe abrimos as portas ao OUF 2021 na edición número 26. E abrímolas cun equipazo humano, absolutamente entregado, de que eu só son aquí e agora o seu representante. Pero baixo o experimentado amando de quen tamén é historia viva do festival, Aurelio Gómez Villar, funcionamos todos coa precisión dun reloxo suízo dos de antes. Chegamos esgotados, pero pagou a pena, estamos seguros. E xa pido por adiantado compresión e desculpas polas fallas que poidamos cometer.
Queremos que Ourense teña a festa do cine que merece. Para o equipazo OUF, que andarán repartidos entre as butacas, e non podo nomealos un a un para non estenderme, e tamén para Ángel de la Cruz, o director desta gala, pido, pois, un primeiro aplauso. E agora vou co discurso. Boa noite. Presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Sancalice, secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, presidente da Fundación Carlos Velo, Carmen Leite, e tamén presidenta de honra da Fundación Laura Gardos. Patrocinadores e colaboradores de OUF, xentes do sector audiovisual, amigas e amigos, benvidos a unha nova edición do Ourense Film Festival. Un certame que neste noso país responde a un modelo clásico, que non antigo. O único do seu tipo, como xa se dixo aquí, que ten sección competitiva no abondoso e diverso abano de festivais de Galicia. Permítanme tamén un saúdo especial para a actriz Leonor Silveira, a quen recibimos cunha grande aperta para o país irmán, Portugal, e ao cineasta e profesor, xa estuvo, director xeral da Televisión ONAN, Iván Trujillo, chegado de México para presidir o xurado internacional e para recibir unha merecida homenaxe da Fundación Carlos Velo. E, por suposto, ao amigo honesto, lúcido e cineasta persoal, militante do cinema galego Alfonso Zarauza, que hoxe nos agasallará cunha estrea mundial, o filme Malencolía, que, como se dixo aquí, rodada inteiramente na provincia de Ourense, no Irixo, Boborás, en fin, polas terras do Carballiño. Pido outro aplauso para eles. Fixen estes tres saúdos porque representan algúns dos piares sobre os que se asenta esta edición. A senda da internacionalización, coa mirada posta en Portugal e México, que sumamos a xa consolidada de Francia. A porta de saída desde OUF para o audiovisual galego cara ao exterior. Como se dixo, 71 das producións presentadas, a totalidade presentadas ao festival, 33 teñen algún tipo de participación galega. Iso é unha cifra moi respetable e moi interesante. Con dous filmes propios de estrea, abrindo e pechando o festival, o citado Malencolía e Life is Life, de Dani de la Torre, na gala de clausura, ao tempo que en competición entra Eles transportan a morte, de Elena Girón e Samuel Delgado, que ademais coproduce Beli Martínez, recoñecida esta noite polo OUF, con merecido premio Chano Piñeiro, feito que me enche de orgullo, pois ao cabo formouse nas nosas aulas da Universidade de Vigo. Polo visto, aprendeu moito e aprendeu ben. Parabéns, Beli. Finalmente, a consolidación de Ourense como plató de cine, dende o impulso dado nos últimos tempos a varios rodaxes pola Deputación Provincial, cun particular interese do seu presidente, nunha liña que, estou seguro, seguirá adiante mesmo parella ao propio desenvolvemento do OUF. Xa se anticipou aquí boa parte da programación e non vou insistir no detalle, pero permítanme que abonde na idea de que un festival de cine non é só gozar de filmes de calidade. Entendemos OUF como unha festa transversal arredor da cultura audiovisual. Ofreceremos 9 ben merecidos homenaxes a outras tantas persoas relevantes, algún esta mesma noite, pero se me permiten, fago fincapé na figura dun grande do cine español, felizmente activo, o escritor e cineasta Gonzalo Suárez, que adaptou ás pantallas a Valle Inclán, Pardo Bazán e alguén moi querido de Ourense e das súas letras, Eduardo Blanco Amor. Gonzalo Suárez foi quen de elevar a imaxes en 1977 a súa singular Asmorga, co título Parranda, con José Sacristán, José Luis Gómez, Antonio Ferrandis e Fernando Fernán Gómez. O luns 27, as paredes do teatro principal deberían tremer cos aplausos que lle dedicaremos os ourensáns ao admirado Gonzalo Suárez, ao cabo tamén irmán asturiano. Por iso producimos dúas exposicións que lle recomendamos visitar, xa se nomearon. Atención, rodamos en Ourense, aí podese ver o histórico de todo o século de relación de Ourense co cine. Tamén, benvido Mr. Berlanga, na Alameda da cidade, a nosa contribución ao seu centenario e que recolle a memoria gráfica da estadía de Berlanga en Ourense en 2005 para recoller en persoa o último premio concedido por un festival, o noso.
Insisto nisto porque imos poñer en valor en adiante o rico pasado histórico do festival, que pon a OUF á altura dos mellores de España, que non é pouco, mérito, sen dúbida, de todos os equipos que nos precederon. Tamén publicamos monografías propias, outro trazo que nos distingue con nota no Audiovisual de Galicia. Nesta edición, Ourense, Plató de Cine, e Sergio Moure de Oteiza, a imaxe sonora. Organizamos rutas de cine, de balde, por lugares da provincia que acolleron rodaxes e un longo etcétera de programa que faría esgotador a miña intervención e para iso sai abondosa información nos puntos que OUF ten ao servicio do cidadán e da que algúns se anticipou esta noite. Tamén haberá especial atención ao aspecto formativo, tal como se dixo, a parte do clásico xa OUF Escola e do noso ben querido Fast Movies. Este ano promóvese, como dixo Iván, entre a Televisión UNAM de México e a Fundación Carlos Velo, Taller Carlos Velo de documentais, e máis acolleremos de maneira excepcional o CEMAC, que desde hai 16 anos ven promovendo a Fundación Carlos Casares e a Universidade de Vigo. Vou rematando. OUF sempre foi moi sensible á temática de xénero, e niso seguimos e insistimos. Este ano, en colaboración con CIMA e coordenado pola actriz, directora e docente ourensán Mariana Carballal, presentaremos un estudio sobre a representación e a representatividade das mulleres no audiovisual galego. Deixo para o final unha nota triste a modo de lembranza da súa memoria. O pasamento neste mesmo ano do profesor Xosé Paz, cinéfilo consumado, dono dunha impresionante biblioteca arredor do cine, activista e cineclubista, na orixe das xornadas de cine en Ourense dos anos 70 dentro do Cineclub Padre Feijóo e finalmente tamén na orixe deste mesmo festival do que sempre foi leal, colaborador e amigo. Que o aplauso final de vostedes sexa para el viva o cinema, viva Ourense e longa vida para o OUF. Moitas grazas. Agora, grazas. Agora darán paso a un vídeo que é unha especie de resumo en imaxes do que vai ofrecer esta edición do OUF. Moitas grazas. La cosa empezó así. ¿Qué hacéis todos aquí? Cuando non sea o outro cesario, pero vamos. Xa hai moito que partiron. Naquela viaxe cara non sei que terra. Tom! This is the way. Una parada para ir al baño y seguir. ¿Va a algún sitio? Muy, muy lejos. Este es probablemente el viaje más importante de mi vida. ¡Qué emocionante! Necesito saber quién fui. O fracaso é non estar vivo mentras respiras. ¿Y quién quiero ser? A partir de este momento, eres imprescindible. Would you like to come with us?
e o Grupo de Teatro Trécola acaban de escenificar para nós a súa particular visión da película Cotolai, rodada en 1964 en escenarios galegos como Ourensán, Melón ou Ribadavia, e que contaba a visita a Galicia no século XIII de San Francisco de Asís para construir un mosterio coa axuda do neno Cotolai. A Trécola non lle deu tempo a erixir un mosteiro. Aínda que puxeron a primeira pedra, ou mellor dito, e case mellor, a peana co primeiro premio desta noite. Señoras e señores, para entregar o premio Fundación AISGE a toda unha traxectoria, Isabel Blanco, delegada da Fundación AISGE en Galicia. Moi boas noites. É moi emocionante poder entregar un premio tan importante na nosa cita anual única do noso cine. A memoria é o noso valor máis preciado. Neste exercicio de memoria, en Fundación AISGE, quixemos recoñecer a valía de Luma. Luma Gómez representa a máis pura nobreza do teatro galego. A súa condición de dama da escena deixa unha estela moi importante no percorrido vital da escena galega e do audiovisual. É unha actriz polivalente que deixou constancia do seu talento en series de televisión, películas de prestixio e tamén na dobraxe. Queremos seguir véndote sobre as táboas, queremos seguir disfrutando da túa arte. Estamos moi felices de entregarche nesta noite este premio a toda a túa traxectoria por parte de Fundación AISGE o abeiro desta cita anual co noso cine. Luma, cando queiras. Hagas os meus, o que ten de desexos e todas esas cousas, é da lámpada. Un pelín antes de que ti interveñas, queríamos che dar unha sorpresa, non sei se teñen preparado ese vídeo, dunha persoa moi importante na túa vida. Temos ese vídeo? Hola, Luma. Alégrome moitísimo que recibiras este premio á túa carreira, ademais concedido por unha institución a que lle tes moitísimo cariño, como eu ben sei, a AISGE Fundación. Aínda me lembro naqueles tempos en que ensaiábamos en Ferrol a Suplicantes e eu rifaba contigo porque ti eras incapaz de conter a gargallada que te producía as túas pifias e as pifiadas dos colegas. Desde entón e ante onte mesmo que estivemos reensaiando Gloria Nacional, pasaron máis de 50 anos de traballo continuado, de estar sempre en riba do escenario. Como dixen noutras ocasións, Luma, que nos quiten o bailado. Pico.
Boas noites a todos e todas. Grazas, Isabel. Grazas á Fundación AISGE e ao Festival de Ourense por este premio. Significa moito para min este recoñecemento por un traballo que move a miña vida desde que son moi nova. Para chegar até hoxe, porque sigo na brecha, pasei de todo. Momentos moi bons, regulares, malos, malísimos, e non sempre dependeu de min, do esforzo artístico, porque dependemos demasiado das políticas culturais que se desenvolven no país. Hai talento, hai ganas, hai preparación, hai ideas, pero se non hai apoio, vai ser máis difícil que todo ese potencial floreza en forma de cinema, de audiovisual, de artes escénicas. Somos unha comunidade que ten unha cultura, unha lingua, que nos permite ser únicos, pero tamén universais. Por iso, quero pedir desde aquí ás distintas administracións impulso, compromiso e sensibilidade cos creadores, porque son eles, somos nós, os que creamos a imaxe de país. Eduardo. Eduardo, temos corda para rato. Moitas grazas. Bueno, muchísimas gracias por habernos invitado a estar aquí en Orense, a María y a mí. Y ahora vamos a hacer una canción de un personaje tremendamente cinematográfico que se llama Don Ramón María de Valle-Inclán, un trabajo que esperamos también traer a Orense pronto. Vamos a hacer unos conciertos. Y bueno, un personaje maravilloso, controvertido, pero que se ponía a escribir y que te dejaba con la boca cerrada, vamos, es espectacular. Y nos íbamos a traer una chelista de Estonia, pero yo de repente me acordé de Susana Blanco, que es, además de tocar como Los Ángeles, tiene una característica. Señor Baltar, ¿de dónde es Susana Blanco? Ahí está. Será que no haya sido antes, nada será para no ser mañana. Eternidad son todos los instantes que mide el grano que el reloj desgrana. Eternidad la gracia de la rosa y la alondra primera que abre el día, y la oruga y su flor, la mariposa, eterna culpa, la conciencia mía. Al borde del camino recostado, como gusano que germina el lodo, siento la negra angustia del pecado, con la divina aspiración al todo. El gnóstico misterio está presente en el quieto volar una paloma, y el pecado del mundo en la serpiente que muerde el pie del ángel que la doma. Sobre la eterna noche del pasado se abre la eterna noche del mañana, cada hora una larva del pecado, y el símbolo la sierpe y la manzana. Guarda el tiempo el enigma de las formas, como un dragón sobre los mundos vela, y el todo y la unidad supremas normas,
en el infinito de su estela. Nada apaga el hervor de los crisoles. En su ciento sellada está la eternidad de Platón. Nada apaga el hervor de los crisoles, lejanos soles que un día encenderán nuestra caverna. Mientras hilan las barcas mi mortaja, una constante ceniza en la frente, el tiempo es la carcoma que trabaja por Satanás y Dios es el presente. Todo es eternidad, todo fue antes y todo lo que soy será después. Muchas gracias. Extras, todos os extras, e o vosso turno, levantade as maus, sodes as secas. Veña, quero ver a todo o mundo coas maus levantadas. Estes extras non funcionan moi ben. Arriba as maus, moi ben por aí, sí señor, moi ben, gracias.
Pois xa viron. Despois de Teo Cardalda de Susana Blanco, que nos ofreceron o tema Rosa Gnóstica do seu álbum Valle Inclán, o Grupo Trécola ofreceunos a súa particular, de novo, versión de Sempre Sonxa. Por certo, é un entrañable homenaxe tamén a Roberto Casteleiro, o Caladiño, que ao final conseguiu voar xa hai 5 anos ao carón de Chano. Moitas grazas. Pero Trécola deixounos un novo premio. Neste caso, como os 3 seguintes, obra do escultor Manuel Buciños. E, ademais, é novo de verdade, porque por primeira vez o Festival de Ourense vai entregar un premio co nome dese cineasta inesquecible por todos, que foi Chano Piñeiro. Un home que sempre tivo presente a Ourense nas súas rodaxes, como, por exemplo, en Sempre Sonxa, que foi en parte rodada en Santa Olalla, A Rúa e Petín. Dentro o vídeo. Ariel, sabes bien el tormento que sufrías cuando te encontré. Desagradable. Nada sabemos do que se nos imputa. Para entregar o primeiro premio Chano Piñeiro do Festival de Ourense, chamamos ao escenario a Mariluz Montes, viúva de Chano, e a Carmen Leite, presidenta da Fundación Carlos Velo. Ourense Film Festival, bueno, boas noites a todas e a todos. Paso a ler. Ourense Film Festival acordou honrar a memoria do cineasta galego Chano Piñeiro como exemplo de emprendedor nunhos anos cando facer cine en Galicia semellaba un desafío e, ao cabo, con moito esforzo e unha vontade firme, conseguiu filmar a primeira longametraxe profesional galega, Sempre Sonxa. Falada na nosa lingua, maiormente rodada en Ourense e dotada de sinais de identidade propias. Por este motivo, creouse o Premio OUF Chano Piñeiro, destinado a recoñecer ao labor emprendedor dos profesionais novos do audiovisual galego, desde calquera ámbito, polos seus esforzos a prol dun cinema que, ao tempo que procuran novas formas de expresión, reivindican un espacio no mundo sen renunciar a ser transmisores da cultura dun país de seu. E por iso é que se acorda concederlle á produtora Beli Martínez, que dende a súa produtora fílmica Galaica lidera nos últimos anos propostas na liña concordante co carácter do premio, dando oportunidades a valores novos, ao tempo que fai militancia activa da súa condición de muller, reivindicando igualmente contornas propias de expresión e debate a prol da igualdade de xénero na expresión audiovisual. En Ourense, a 24 de setembro de 2021, Miguel Anxo Fernández, director Ourense Film Festival. Beli, esperamos. Bueno, moitas gracias. Eu é a primeira vez que recollo un premio. Realmente estou moi nerviosa e, por sorte, non vos vexo as caras.
trouxe unha chuleta porque sabía que non é o meu estar en público falando para tanta xente. Eu, bueno, que me coñece tamén un pouco polo texto de presentación, normalmente pelexo, milito, exixo. En este momento, hoxe non veño a nada diso, senón que veño a agradecer e a compartir. Agradecer a Fundación Carlos Velo e ao Festival de Ourense por este premio, un premio a unha produtora que normalmente traballa na sombra, traballa na retaguardia, é unha figura pouco recoñecida e, polo tanto, sempre agradecese esa visibilidade. É un traballo duro, un traballo artesán, que sempre tamén, dende Fílmica Galaica, intentamos que sexa buscando unha liberdade creativa. Alégrame saber que o premio chamase Chano Piñeiro, agora acabo de lembrarme que foi a primeira película que vin en cine, sempre Xonxa, porque insistín en que quería ir a ver ao cine a película que levaron a miña irmán ao colegio, non? Sobre todo tamén porque moitas veces vexo un vídeo del falando e fala do cine galego de forma utópica da necesidade de facer cine en Galicia e cine en galego con unha ollada propia e unha identidade. Eu creo que, en certa medida, gracias ao traballo de moitos de nós, falar hoxe dese cinema galego dende aquí e que ten unha vocación internacional e que fala de Tiatí nas vanguardas de cine mundial é unha realidade. E, polo tanto, pois, alégrame recibir este primeiro premio Chano Piñeiro. E compartir, por suposto, compartir ca familia, cos amigos que sempre están aí, cos compañeiros de traballo e tamén compartir, ademais de produtora, son profesora, despois de ser alumna de Miguel Anxo, compartilo co alumnado, porque son inspiradores. Como sempre lles digo, é unha honra e para min inspíranme a seguir facendo un cinema libre, como a eles, xenuíno e salvaxe. Tamén, outro día, escoitaba o presidente da Diputación de Ourense que falaba sobre a idea esta na que se artella o festival, non, de cinema feito en Ourense, da importancia dos diferentes axentes e das diferentes asociacións da provincia para impulsar a provincia a esa internacionalización, a saber que o cinema pode ser un embaixador perfecto nunhas culturas visuais do século XXI. Nese sentido, quero compartilo cunha asociación que é Fogar, que é casa aquí en Ourense, que é o Cineclube Padre Feijó, e que nestes últimos meses tense visto rodeado de polémicas cando levan moitos anos traballando a favor do cinema galego. E nada máis, moitas gracias.
que tu perro guardián quiero ser. Traicionará el salvaje en que siempre confiará. Quisiera ser un hombre lobo, una estrella perdida en el mar, una flecha que busca estrellarse en tu alma, una lluvia de luz y de sal, una ola que te arrastrará. Muchas gracias. Grazas cómplices e grazas Susana Blanco por agasoñarnos co tema Home Lobo, cuyo videoclip que acaban de ver durante a interpretación tamén foi grabado aquí, en Ourense. O mesmo que o de Pedro Lea, filmado, entre outras, nas magníficas localizacións ourensás de Celanova e de Verín. Pero xa aviso, non rematan aquí as rodaxes ourensás. Hai moitas, moitas máis. E algunhas moi recentes.
unha bala, a calarme entre se fala, acomodarme nestas salas sen ter nada que agardar. Acostumado estou a manter desfeita a cama, a non encher o crucigrama, a fundir os pés na lama cada noite de Nadal. A enamorar de cada saya, a ser escravo da pantalla, a tramando que non falla que me deixa suspirar. Acostumado estou a non comer unha ensalada, facer de dieta larpeirada, abro a neveira non hai nada, pago a tele baixo dar. Sempre fui incapaz de receitar al fin a ronda, por non haber rapaz, baixei a caña e poderme liar. Sempre amor con disfraz para escapar da pena fonda, pouco máis que contar, en todo caso que non quero contagiar. E agora imos entregar o premio OUF Ourense. Dentro vídeo. Fillo dun bo amigo meu. Te voy a decir tan solo 3 cosas. Payaso. Que está jugando con la niña. Para entregar este premio OUF Ourense da 26 edición deste festival estará con nós Anxo Lorenzo. Boas noites. A Comisión Organizadora do 26º Ourense Film Festival acorda outorgar o premio OUF Ourense ao produtor audiovisual Alfonso Blanco Fosco pola calidade e diversidade da súa obra audiovisual a través da produtora Portocabo, que inclúe series de ficción para numerosas televisións e plataformas, igualmente documentais, e a partires da recente e exitosa comedia Cuñados, tamén o eido da longa metraxe. Unha diversidade coa que confirma a súa solvencia profesional no actual contexto sectorial galego-español, consolidándose como un dos seus piares mellor considerados. E engádese aos mencionados méritos a súa firme militancia na ourensanía como Valdeorrés de Berce que é, máis a súa decidida aposta por Ourense como plató audiovisual. En Ourense, 24 de setembro de 2021, Miguel Anxo Fernández, director do Ourense Film Festival. Bueno, a verdade é que é unha honra recibir este premio na casa e quero agradecerlle ao festival que me teña considerado merecedor do premio. Como decía Beli, tamén é unha forma de dignificar a profesión que premien a produtores, é algo atípico e que para min ten un doble valor, como vos decía, por o tema de ser na casa, de xogar en casa e estar aquí rodeado de familia, de amigos, que realmente é un premio que me fai unha ilusión enorme. Quero recoñecer así un par de cousas. Por un lado, o mérito que ten o Festival de Cine de Ourense por ter chegado ata aquí, 26 anos,
Habendo capeado estes 2 últimas edicións, que como todos sabemos co COVID non foi nada fácil facer eventos culturais, entón, a verdade é que é un mérito tremendo, e do que me sinto como ourensano moi orgulloso. Teño que recordar que un vai cumplindo anos, e naquela primeira edición con Eloi Lozano, fai 26 anos, pois alá estaba eu como cineclubista militante que son, acompañando, axudando, como un meritorio máis, e que 26 anos despois o festival tiña chegado ata aquí, e esteve aquí recibindo este premio, pois a verdade é que é unha ledicia enorme. É moi importante que o festival perviva, e é moi importante a liña que está a coller, porque normalmente o festival é, como decía Miguel Anxo, a festa do cine, se concentra todo en 10 días, pero é moi importante que eso vaya acompañado por unha actividade cultural rica e viva na cidade. Ourense, históricamente, foi unha cidade, foi o centro cultural de Galicia. Digo como ourensano, pero é unha realidade. Entonces, se un sitio ten para que sexa punto de encontro audiovisual galego, para que haya o gran festival de referencia, ese tiña que ser Ourense. E o festival pasou por dificultades, é moi importante o pulo que se está a dar agora, e é moi importante tamén a aposta da Diputación e da propia cidade de Ourense por atraer rodaxes. Porque é unha maneira de vertebrar, de que non sexa flor de un día, que non xuntemos solo estes 10 días que estamos no festival, sino que teña unha actividade recurrente como así está sendo, e iso é un mérito a recoñecer. No meu caso, despois de moitos anos de profesión, que empezaron xa lá por o 98, producindo Mareas Vivas, pois en estes 20 e tantos anos non tiña rodado nunca en Ourense. Era, como decían en Matrix, era un fallo do sistema, non? Entón, me puden dar o gustazo ano pasado de volver a casa e rodar cuñados, facer esa pequena aportación desde a produtora, que é unha produtora de televisión, para dúas cousas, non? Para facer cine, que era algo que nos viña apetecendo. Por o estilo da produtora nos gusta facer cine popular, nos gusta facer produtos que conecten co público, e telo feito en Ourense foi un plus. Fomos acollidos por as institucións, por a cidade, dunha maneira maravillosa. O resultado, o éxito que tuvo, en gran parte se debe a esa acollida fantástica que é un volta a casa, e que o reciban así como nos recibiron ano pasado na cidade, foi unha maravilla. E despois tamén facer esa pequena aportación a esta non tan pequena historia de cine rodado en Ourense, tamén foi moi feliz, e tela rodado en galego. Todo isto se multiplica o haber tido tanto éxito, haber sido o estreno dunha peli rodada en galego maior da historia audiovisual, con 140 copias por todo o Estado, tendo salido, se estrenou tamén en Grecia, agora vamos ter unha presencia moi forte no mercado do MIP con Decán. Entón, bueno, non me quero enrollar, foi unha maravilla este retorno, e o premio de hoxe é unha guinda. Quero rematar dicindo que un pouco é unha especie de círculo que se pecha hoxe, porque eu, moitos o sabedes, son de Feixido, Concello de Petín, Valdeorrés, e empecé a estudiar empresariales aquí en Ourense, e non sabía todavía que me iba a dedicar, e esa especie de chispa que me fixo, que me terminara dedicando a isto, foi o Cineclube Padre Feijóo. Con 18 anos, Xosé Paz, Pobillo, Manolo Allán, Alberto, me acolleron como o júnior de aquela directiva no ano 89, e aqueles 5 anos que pasei no Cineclube foron un pouco o xermen de esa especie de gusanillo que me picou para poderme dedicar a isto. Entonces, quero recordar eso, a importancia que ten o Cineclube, e quero recordar aqueles inicios nos que me axudaron a apasionarme polo cinema. E pouco máis. A miña historia co festival e coa cidade é tremenda, e espero que o siga sendo, e quero anunciar aquí que vou dar unha primicia para todos, que Cuñados tendrá segunda parte. Por último, dedicarle o premio a miña compañera de viaxe en todos estes anos, tamén ourensana de pro, Eva. Cariño, para ti.
dignísimas autoridades. En el Imperio Austrohúngaro. Pareces un general austrohúngaro. ¿Tenéis oído del idilio austrohúngaro? Suspiros austrohúngaros. Imperio Austrohúngaro. Me di cuenta en mi segunda película que había aparecido la palabra austrohúngaro de una manera normal y natural. Pero no se puede saber dónde vamos. No se lo he dicho a usted ya, Moratín 7. Sí, coño. Y yo, ¿sabes? Déjame, que voy a mear. Lo que yo sí veía es que, por lo menos en la línea de mis gustos, había un avance, una gran diferencia entre ese guión y los guiones habituales. ¿Cómo que me ha pasado? Que se me ha caído encima monarquía. Yo no dirijo, no, en absoluto al actor. Pienso que el actor sabe vagamente de qué va aquello y le dejo esa espontaneidad de la creación. Pero parece la ilusión de mi vida y tenía que comprármelo hoy. ¿Sabéis por qué? Porque me da la gana. Sobre guión siempre se aterrorizan, sobre realización, cualquier flatulencia, cualquier pedo es una carcajada y es un éxito enorme. Puta madre. Sí, neste ano 2021 conmemóranse 2 centenarios que o Festival de Ourense non podía deixar de celebrar. En 1921, con tan só 46 días de diferencia, naceron un 12 de xuño en Valencia e un 28 de agosto en Lima, Perú, don Luis García Berlanga e don Fernando Fernán Gómez, 2 cineastas, 2 xenios inesquecibles que tamén tuveron relación con esta terra. Berlanga, visitando esta cidade cando viu a recoller o premio Memoria Histórica a 10ª edición do OUF deste festival e, ademais, cabría resaltar que é a última vez, é o último festival o que Berlanga acudiu. E Fernando Fernán Gómez rodou unha morea de filmes en Galicia, algún tan ben sellado como A lingua das balboretas. A lingua das bolboretas, película baseada na novela homónima de Manolo Rivas, que foi levada a pantalla polo sempre añorado José Luis Cuerda, un ourensán de Albacete, e teño que decir que eu que traballei na súa penúltima película sempre alardeaba de ourensanía, pero tan ourensán que o próximo día 30 a excelentísima Deputación vaille conceder o título de fillo adoptivo da provincia de Ourense, cousa que me parece merecidísima. Grazas á Deputación por esta decisión. El escolleu Ourense para vivir, escolleu Ourense para rodar, como mostran películas moi importantes da súa filmografía como Los girasoles ciegos ou A lingua das mariposas que acabamos de mencionar. A lingua das mariposas é unha longametraxe que traspasou fronteiras, tan trascendental para a nosa cinematografía e tan aclamada internacionalmente que hasta figuras como Woody Allen dixeron dela que era a mellor película realizada na última década do século XX. O que tamén nos vai dar pé para entregar agora o noso premio internacional. Dentro vídeo. Disparate.
Vou-me casar e nem sequer gosto dele. Oh, menina, mas que despropósito. Lembra-se de dizer cada coisa. E tu, Carlos? Que dizes tu? Eras capaz de dar a vida por mim. Mas olha, Emma, devias crer mais em Deus. Vá, vem então comigo. Damas e cabaleiros, para ser entrega do Premio Calpurnia de Honra Internacional, chamamos a este escenario o presidente da Deputación de Ourense, don Manuel Baltar. Boa noite, Ourense. Por acordo da Comisión Organizadora do 26º Ourense Film Festival, outórgase o galardón Calpurnia de Honra Internacional 2021 á actriz Leonor Silveira polas súas contrastadas cualidades dramáticas na diversa ficción audiovisual e pola súa dilatada traxectoria no cinema portugués dos últimos anos ás ordes de algúns dos mellores creadores do seu país. En particular, por ternos deleitado en boa parte da filmografía do notable, do grande Manuel de Oliveira, cineasta ben querido e laudado en Galicia ao tempo que se lle recoñece o seu esforzo de primeira embaixadora no exterior do cinema de Portugal, país irmán o que, dende Ourense e o seu festival, aprezamos no seu importante valor, máis alá do sincero agarimo ata as súas imaxes, consecuencia da boa veciñanza. En Ourense, a 24 de setembro de 2021, Miguel Anxo Fernández, director do Ourense Film Festival. Boa noite. Se me permitem, esta noite eu vou falar em português. Português, galego, são quase línguas gêmeas. Portanto, da mesma forma que até agora eu entendi todas as mensagens e as belas palavras que foram ditas aqui nesta noite, eu acredito que me compreendam. Antes de mais, eu queria agradecer às distintas autoridades esta distinção que tanto me honra. Receber este que é um dos galardões mais antigos do Festival de Cinema, deixar-me-á para sempre ligada à cidade de Ourense, recordando a mulher que terá sido a sua primeira habitante. Curioso nos tempos que correm. Nestes 26 anos, o festival manteve a sua dedicação ao cinema independente e consolidou-se como ponto de encontro de cinematografias do mundo e dos profissionais que integram esse mesmo mundo. Gostaria de agradecer a José Manuel Baltar, presidente da Deputación, a Romano Rodrigues, conselheiro de Cultura, Miguel Ángel Santalices, presidente do Parlamento de Galiza, Carmen Leite, presidente da Fundação Carlos Velo e, obviamente, Miguel Ángel Fernández, diretor do Festival Internacional de Ourense. Para mim, o cinema não é só uma profissão. O cinema é uma arte. Tentei fazer os filmes que percebiam isso. Tive a sorte de viver em Portugal, onde tanto bom cinema e audiovisual se faz e onde tantos realizadores e artistas me chamam a colaborar. Comecei em 1987 a filmar com o meu mestre Manuel de Oliveira. Os seus filmes fazem parte da história do cinema
e eu pude fazer parte dos seus filmes. Aprendi cinema com ele. Fiquei fiel, cresci, desenvolvi e materializei os meus personagens, acreditando sempre na magia da escrita e da imagem. Ao longo dos últimos anos também trabalhei como gestora cultural, o que me permitiu conhecer e ver o outro lado do cinema. Neste quadro, gostava de destacar a relação entre os produtores de cinema e audiovisual da Galiza e de Portugal, que ao longo dos últimos anos têm vindo a ganhar uma vitalidade e um dinamismo até agora desconhecidos. Coproduzimos, Galiza e Portugal, neste momento, cinema de ficção, documental, longa de animação, séries audiovisuais de uma qualidade técnica e artística fortemente reconhecidas. Através destas vivências que vos contei hoje, muito diversas, aprendi que um filme, como qualquer obra de arte, é uma forma de conhecer a vida. Ao festival, aos seus organizadores, aos seus patrocinadores, ao seu público, a minha mais sentida homenagem, porque mesmo depois destes 2 últimos anos absolutamente terríveis e destruidores, que deixaram esta arte numa situação de forte precariedade, continuaram a promover e a apoiar os trabalhos que se produzem e coproduzem na Galiza, sem nunca baixar os braços, sem nunca desistir, acreditando sempre que é possível. E o Festival Internacional de Cinema de Ourense manteve a sua programação de excelência. Para finalizar, não quero ser mais longa, abraçar com as minhas palavras, além de aos muitas e muitos amigos que sempre estiveram ao meu lado, aos pilares fundamentais da minha vida. No meu percurso profissional, eu sei que sem os quais o meu empenho pessoal no trabalho e na criação artística ao longo dos anos não teriam, porventura, alcançado os seus objetivos. Aos meus pais, desde o primeiro dia até hoje, sempre a meu lado. Aos meus filhos, João Maria e Beatriz, estrelas minhas. A Beatriz está comigo hoje. Às minhas enteadas, minhas filhas do coração, Sofia e Marta, ali sentadas. E ao João Luís, meu amor e companheiro de vida. Um bem-aja a todos, boa noite e um excelente festival.
Unha vez tiven un cravo cravado no corazón. Eu non me acordo xa se aquel cravo era de ouro, de ferro ou de amor. Só sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou, que eu día e noite sin parar choraba, cal chorou Madalena na pasión. Señor, que todo podedes, pedinlle unha vez a Dios, daime valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E deu-mo Dios, arrinqueino. Mais, quen pensara? Dempois, xa non sentín máis tormentos, nin souben que era o dolor. Só souben que non sei que me faltaban donde o cravo fartou. E sei que tuven soidades daquela pena. Bon Dios, este barro mortal que envolve o espírito, quen o entenderá, Señor? Gracias a Teo Cardalla por acompañarme. Este poema que acabo de facer pertence a Follas Novas de Rosalía de Castro. É parte dun concerto que fago que a pianista e Premio Nacional de Música Rosa Torres Pardo e que, por suposto, fixemos en Ourense. E todo isto porque teño algo que contarvos. Hai aquí unha espada. E é que Rosa Torres Pardo non só é a miña compañeira no concerto a Rosalía, senón que estamos codirixindo xuntas un proxecto sobre a espada de Mouruás, que, como sabedes, non é unha espada como esta de atrezo que nos deixou Trécola, senón unha espada de bronce de fai 3000 anos, que en 1967 apareceu agochada nunha rocha na aldea de Mouruás, no concello de San Xoán de Río. Casualmente, esa aldea é a miña aldea. E agora, gracias á Deputación, imos poder rescatar e poñer en valor e darlle visibilidade, porque aquí vou me saltar o guión e vou decir que Ourense é unha terra moi rica en talento, moi rica en historia, moi rica en cultura, moi rica en tradición. Así que, dende aquí, moitas grazas á Deputación por deixarnos contar o noso, por leválo lonxe, por polo en valor e por apoiar o cine e a xente que facemos o cine. E como mostra do seu apoio, esta non é a única rodaxe que vai haber na provincia este ano. Houbo máis. Como, por exemplo, a película Malencolía, como dixemos ao principio, rodada en escenarios naturais de O Carballiño, Borborás e O Irixo, que hai pouco ven de rematar o seu director, Alfonso Zarauza, e que hoxe vai poñer o broche de ouro a esta gala como película da apertura da mesma. Para que nos presente a súa longametraxe, que a imos ver despois, chamo a este escenario a Alfonso Zarauza e aos representantes da película. Eu levo a espada. Os representantes da miña película non os vexo por aquí, non sei se vos os vedes, creo que están por aquela zona, así que vayan subindo, que vamos a ser rápidos, pero faime moita ilusión presentar este filme aquí. Aquí temos a Melania e a Tito e a Xulio, algúns dos principais protagonistas, Ledicia Sola, que non está aquí, e o resto do reparto, por favor, vayan subindo, que non se estrea un filme todos os días. Mira, para min, decía esta mañá na rolda de prensa que era moi emocionante presentar esta peli aquí nesta cidade, en este festival, porque hai 26 anos vin a primeira edición sendo prácticamente o realizador máis novo de Galicia. 26 anos despois son casi o máis bello de Galicia.
pero sigo tendo a mesma ilusión que ao principio e teño que agradecer o decidido apoio da Deputación de Ourense, que sin ela non sería posible facer esta peli e rodar nesta provincia, donde estivemos arroupadísimos en concellos sobre todo do Iriso e Carballiño, donde nos acolleron a pesar da nosa invasión, pero foi algo moi fermoso, traballamos moi a gusto. Tamén teño que agradecer á Televisión de Galicia e ao GADIC o apoio neste filme, e teño que decir que esta cidade merece este apoio da cultura, este apoio decidido que está dando a Deputación de Ourense, porque non existe un país económicamente poderoso que non teña unha cultura poderosa. Temos que estar orgullosos diso, porque aquí naceu o alicerce da nosa cultura, coa xeración nos e con moitísimas cousas máis. Así que vou dar paso a presentar aquí os meus actores, que temos aquí prácticamente todo o reparto, só falta Leticia e non sei que máis. 1, 2, 3, 4... Hai algún máis? Yolanda e Diego. E está aquí tamén prácticamente todos os xefes de equipo. Bueno, queredes decir algo, por favor? Están aí todas as xefas de equipo, porque eran casi todas mulleres. Son moi tímidas, non se atreven a subir, pero bueno... É unha peli, non quero desvelar moito de que vai a peli, porque creo que as películas falan por sí solas, e ter a oportunidade de vela en estreno mundial, recén saída do forno, porque rematamos aí 2 días, casi non chegamos, pasamos do verán acelerando os procesos para poder chegar, pero é unha auténtica honra presentar aquí a película, porque non podería ser de outra maneira. Os filmes como este, e como todos os meus filmes anteriores e todos os filmes que se están facendo neste país, están viaxando polo mundo adiante, están levando riqueza, non só riqueza espiritual, tamén riqueza económica e material que ven de volta. Así que moitísimas gracias polo vosso apoio. Non sei se alguén quere decir algunha cousa. Disfrutar de la peli. Sí, por favor. Vamos a dar paso á peli que creo que todo o mundo quere vela, ¿no? Moita sorte. Señoras e señores, a organización coa Fundación Carlos Velo a cabeza e coa Deputación de Ourense como patrocinador principal, contando cos copatrocinios da Xunta de Galicia, a Banca, la Región, Gadis e o Ministerio de Cultura e Deporte, uníronse novamente nesta 26 edición do OUF para facer de Ourense un sitio de cine e o máis grande plató de rodaxes de Galicia. Agradecendo a súa presenza neste acto, tanto ao público deste auditorio como a todos os que nos estades seguindo desde a casa, desexámoslle que gocen e vivan intensamente o Festival de Cine durante toda a semana. Para pechar este acto, o auditorio vístese de gala para recibir de novo a Teo Cardalda, que nos vai interpretar o tema El poeta universal do seu disco Valle Inclán. E despois dunha breve pausa, remataremos esta ceremonia de inauguración ca película Melancolía. Moitas grazas. Boas noites, e viva o cine, e viva o OUF. Grazas. Bueno, muchísimas gracias. Esto se acaba. Es un gusto venir aquí y ver que cada año esta ciudad crece en su amor a la cultura, en la música, en el cine, en el teatro. Y como vigués que soy, a veces incluso envidia. Yo quiero felicitar a toda la Diputación y que sigan así. Yo quiero acabar con una canción del disco de Claves Líricas, la única canción que no es un poema de Valle Inclán, y es una canción que es un poco un homenaje al poeta, es una canción escrita por una persona que ha trabajado tanto y ha investigado tanto sobre el poeta que a veces se confunde y se cree que es él. Muchísimas gracias y buena suerte. Ahí vamos.
de Dios hablar a gritos, volver al mar de mi Atlántico. Si me ven delirar, de verdad, no soy yo, soy él. Si me ven por los caminos con la sed de un ser altivo y más gruñón que romántico. Si me ven disparar sin dejar de escribir, soy él. Porque detrás de estas barbas de chivo encontrarás un tipo que al fin se escondió para cantar lo que no se atrevió a pensar. Porque detrás del brazo que he perdido, mi mano va trenzando acordes que soñó alguna vez el viejo Don Ramón de Valle Inclán. Si me ven tras la máscara del humor más cruel, de verdad, no soy yo, soy él. Buenas noches, muchísimas gracias. Aquí vemos unhas redeiras nun campo de fútbol. Que ten que ver unha cousa coa outra? Meter goles non é o seu, pero do que si saben é moito é de redes. Estas fixéronas elas coas súas propias mans. E non son unhas redes calquera. Están feitas a partir de redes abandonadas no mar. Que ameazan, que atrapan, que invaden, que contaminan. Para acabar con elas, unimos compromiso, innovación e, señoras, chamámolas redes vivas. E están inspiradas na tradición